Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. O mellor remedio é ter saúde. Iso sabémolo perfectamente e por iso pensamos que a enfermidade é sempre un mal. O que non sempre sabemos é a orixe ou a causa dese tangaraño que nos atormenta, nos doe, nos roe ou nos ameaza a vida. Por iso, cando falla o saber, buscamos os remedios caseiros, as receitas da avoa, as ervas curandeiras ou os feitizos, ás veces aquí e ás veces no máis alá. A experiencia acumulada desa busca lévanos a pensar que moito temos avanzado, pero tamén sabemos que, ao cabo, sempre perderemos a derradeira batalla. A pesar disto, seguimos probando ervas e conxuros, porque nesa busca está a posibilidade de alongar a vida e, sobre todo, de mellorala. As ervas de San Juan se recollían e se secaban. Entón, despois, cando un se encontraba sin apuros, pois facían queimar tomar aqueles fumos. Deronme moitas ervas, pero non funcionaban. Hasta que colleron unhas raíces máis ou menos así, pequenas. Era unha planta que tiña un manoxiño de raíces. E había tamén unha señora no meu pobo que arredor do taco, chamábamoslle taco a parcela, digamos, onde puña as cebolas ou os allos, de arredor tiña dormideiras. Cortábase a folla, lavábanse as raíces, que eran así alargadiñas, e cocíanse. Chamábase, creo recordar, ouropez. Se tiñan unha moa picada, entón metíanlle un grauciño daquelo no buratiño e a moa quedaba adormecida e xa non doía. Si, agora unha erva máis corrente no noso era a María Luisa. Erva Luisa. Con esas ervas todas, facíache unha crema, e despois con unha pluma dunha pita, botábamosla ás mancadelas e curábache. Botáballe remeu, botáballe mirto, botáballe couselos deso dos balados, non sabes? E ruda. A ruda é moi boa tamén. Era base moito de fregas, de ruda, cataplasmas de ruda. Tamén é moi boa, sei que para lle botar, que eu tamén lle ando botando para herpes. Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Os abañós decían que se curaban con allo quente, pero eu penso que co que se curaban era co sol de maio. Co sol de maio, claro. Ao vir o maio xa non había sabañós, pois xa non foi a frío. Os que tiñan lombrices collían, había a lombriceira que as descontaba. E que era iso de descontar? Mire, collíanlle unha palla de centeo e poñían ao redor de cintura e despois nesa palla poñían outras 9 pallas. E poñíanas colgando na outra palla. E despois, cada día cortaban unha palla. E botaban unha ejaculatoria dicindo lombriciña, vaite daqui. Cando os rapaces tiñan lombrices que dicía mamá que me pica a orxa, entonces dábanlle un pouco de aceite batido con mel e unhas gotas de limón. E despois rezábanlle, daban así o nombre del Padre e rezábanlle 3 Padres Nuestros. E así cada palla 9 días. E así dicía que descontaban as lombrices.
as maus e aquí nas orellas, así dobladas, porque salga na cámara, así dobladas. Entonces agarraba a persona por atrás cunha almohadiña e levantaba un aire. E depois sentábano moi despaciño nunha silla e dabanlle tiña que beber 3 tragos de augas así casi sin respirar, seguidos. 3 tragos de auga porque dicían que asentaba a paletilla. Preparaban un bebedizo con uns certos polvos que non se sabe que procedencia tiñan. O que tiña o mal cativo, dabanlle ese bebedizo. Chegaba a señora con a súa erupción, ben fora na cara, ben fora nun brazo, na man, onde fora. Escupíalle nas pupas. E despois collíalle terra que tiña que ser virgen. E logo despois levábano a fregarlle os fuciños á alambrada que ten o santo para protegelo. E botabanlle a terra esa, e botabanlle un trozo de lisco de touciño de lechón. E untaban todo aquilo, tapábano con un trapo, e logo collían, rezaban 3 padronetes e dicían: polo poder que Dios ten, e Virxe María tamén, amén. E así 9 días. E 9 días sanaba, porque os serpes solen sanar os 9 días. Doa, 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 era costureira, o levaba a traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Antes non había médicos como agora. Entón enfermaba un, enfermaba outro. Prácticamente todos os días se enterraba algún chico en Conjo. A temible que lle coñi moito medo era a tuberculosis. Porque eu non conocía. E tampouco conocía enfermos tuberculosos, pero un dali dunha aldea cercana foi ao exército, o sea, foi a Ferrol. E foi contagiado de tuberculosis. Había tuberculosis e había moitísima. Unha casa ao lado da nosa, onde vive unha de miñas irmás, ali morreron 4 ou 5 daquela familia. Morreu el, chamábase Francisco, e contagiou a súa irmán, esclavitud, e contagiou a súa nai, por falta de higiene, porque francamente hai que ter moitísimo cuidado, lavar as cousas del, agua fervendo. Tuberculosis, sí, unha irmá miña morreu de tuberculosis. Había unha epidemia de tifus, eso era por todas as casas, había xente con tifus. Eso foi un contagio, non sei por qué, por onde veu, pero veu. Moitos, o mellor dixíanlle o médico que era tifus, o mellor non era, outros que eran pleuresías. E as enfermedades máis perigrosas e máis frecuentes eran as pulmonías. Para min, hoxe, neumonías. Pois houve un tempo que a máis grave chamaba a enfermedade do peito, que era do pulmón. Eu a primeira que tive, recórdome como se fora hoxe, tiña 7 anos, e non había medicinas para curalas. E logo, o ano seguinte, tuve outra, e xa levei as primeiras inyeccións que creo que se practicaban na zona rural. Doa, doa. En todas as civilizacións sempre hai a sospeita da mirada, de modo que o mal de ollo realmente é a sospeita de que un te mirou mal. E nós, cando éramos rapaces, dicía, como sentíamos falar, dicíamos, vaiche botar mal de ollo. E iso do mal ollo que é? Pois mira, unha persona que che quere mal, ten envexa. Se pasaba por diante certa persona que ti non sabías nada, ao mellor non che dicía nada, pasaba. Era unha persona de lexos que ao mellor nin a pequena que estaba alindando conocía, e non a saludaba, pasaba, non dicía nada. Pero o conto era que a vaca chegaba á casa e ao mellor aquela noite nin pizca de leite.
O mellor un paríalle unha cerda e pasaban unha peseta daquelas de plata, Dios que ti diu, Dios que ti criou, que saco mal ollos alguén che botou. Esas trapalladas que había. Había moitas supersticións, había meigas e brujas e tal, diz que ainda as hai, pero eu non creo nelas nas brujas ni nas meigas. Corría a bola entre todas as veciñas que fulana é bruxa. E cando pasabas por xunto dela, presinabaste, santiguabaste. A mí se me murió un hijo con esquizofrenia y cuando llegué en el siglo XX a Boiro, una se atrevió a decirme que lo llevara a una bruja. Cuando yo venía de Madrid, que lo trataba un psiquiatra. A bruxa non era bruxa nin era nada, era unha muller como son eu máis ou menos. Pero botaba as cartas, tiña unhas as cartas de xogar a brisca. Eu nas bruxas non creo, pero a ver a Inés. Porque unha muller devolver retratos a máis pelos da cabeza, rollos de pelos. Pois porque as hai. Botou, e nos mirábamos así, éramos chavales, digo, cuño, que pasa aquí? E polo menos vimos 3 nunha misa maior no San Cambio. Porque dicían que tiña no corpo, sí, había iso. Tiña o meigallo. Ten un meigallo no corpo, tes que ir ao San Cambio, tes que ir, algúns querían nesas cousas. Pero para botalo pasaban un traballo. Pero non se debía botar nada. Eu non creo nelas, porque a mí non puderon entrar.